Unha vintena de participantes daránse cita este sábado no Campeonato Galego de Culturismo que se celebra en Boiro. Comezará ás 4 da tarde na Casa da Cultura da Cachada. O campeonato vai a ser, este sábado, o 7 de setembro, e vai se celebrar aí na Cachada, ás 4 da tarde empeza o evento. É o primeiro ano que organizamos aquí en Boiro, é a primeira vez que se celebra un campeonato de culturismo, nunca se celebrou ningún outro aquí. E, para ser o primeiro ano, temos que dar as gracias a todas as colaboracións que tuvemos, ao Concello de Boiro por cooperar neste evento. A participación podía ser máis elevada, collen nunha mala fecha, esperamos que para o ano que ven anote máis xente. Temos uns 20 competidores aproximadamente. Ademais da presenza do 6 veces campeón de España, Sebastián Lago, haberá representación local con varios deportistas de Boiro e de toda a comarca. Sebas, xa no mundo do culturismo super conocido, porque foi xa 6 veces, é un supercampeón desta modalidade, 6 veces campeón de España, unha vez campeón de Europa e 3 campeonatos do mundo, que logo se di. Estamos aquí ante un auténtico crack nesto do culturismo, non? E daqui de Boiro. Haberá premios en metálico para todas as categorías.